Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe teño a enorme satisfacción de poñer voz a un dos grandes poetas ourensáns vivos. Trátase de Xosé Ramón Fernández Morgado, presidente do Círculo Poético Ourensán e compañeiro no grupo cultural Nós, a Xente do Redor. Nesta ocasión lerei o seu poema Exiliados, que nos regala no número 15 da nosa revista, deixando patente unha vez máis a súa enorme sensibilidade polos temas sociais. Grazas, Xosé Ramón. Exiliados. A tristeza do exiliado é profunda, como un océano sin fin que asolaga lonxe da súa terra e das súas raíces, camiñando só entre cicatrices. Desterrado do seu fogar e a súa xente, unha cruz latente carga na súa alma, estrañando o que un día foi seu, busca na distancia un raio de calma. En terras estrañas atopa consolo entre morriña e un eterno anhelo, aínda que lle doia a distancia e o frío, o seu espírito loita, non perde o brío. En cada historia de exilio hai un espello que nos mostra a nosa humanidade en reflexo. Somos vulnerables seres de camiño. Todos levamos un pouco de exilio no destino. Así no exilio do outro nos recoñecemos, unímonos na tristeza, comprendémonos. Na solidaridade e na comprensión atoparemos a forza, a verdadeira unión. No exilio todos podemos habitar sen razón nin lugar. Ás veces perdemos o que máis queremos e atopámonos sós sen carreiros. Na soidade do exilio atopámonos camiñantes sen rumbo, almas que se estragan. Nalgún momento todos somos exiliados, afastados de nós mesmos, nun desterro desdeñado. Nos recordos perdidos e nos soños marchitos. Ecoamos co eco dos desterrados infinitos. Sentímonos no profundo anhelo de pertencer a un lugar, a unha historia, a un fogar que debemos protexer. En nosa propia procura, nun recuncho da alma, achamos vagando unha terra sin calma, exiliados na nosa propia pel, en silenciosa penitencia, buscamos a redención, a paz, a resiliencia. A través da dor e melancolía compartida, recoñecemos no exiliado na súa ferida. Oxalá este poema déalle algún alivio ao exiliado que leva o seu lume, que atope nestas liñas un abrigo e senta que non está só no seu castigo. Gracias, Xosé Ramón.